Ben, antes de nada, bo día e gracias por asistir a convocatoria da roda de prensa do Bloque Nacionalista Galego en Madrid. Nesta ocasión nos convocamos para falar de dous servicios que creemos moi importantes para o noso municipio, como son o servicio do 061 e o tan falado Centro de Saúde. En canto ao 061, lembraredes que dende outubro, oficialmente en outubro, Marín quedou sin servicio de ambulancia durante máis de 12 horas ao día, por unha decisión do Goberno da Xunta do PP. Dende aquel momento, tanto a cidadanía de Marín como os partidos da oposición e, maiormente, o Bloque Nacionalista Galego, reclamamos que ese servicio se mantivera para o noso municipio. A atitude da alcaldesa no noso concello non contribuiu a iso, máis ben se rendeu os intereses do seu partido nesta ocasión no goberno da Xunta e a día de hoxe seguimos sin ambulancia en Marín. Lembraredes tamén que daquela a alcaldesa se comprometera a recalar datos do servicio, de como se levaba adiante o servicio de ambulancia Marín, en concreto durante ese período de tempo, cada 15 días. E se eses datos revelaban que non se estaba a cumprir o servicio, entonces reclamaría medidas por parte da Xunta. Eses datos que se recalaron nunha ocasión, que foi, só hai, a non ser que chegaran entre onte e hoxe, porque onte mesmo para mañá volvemos a preguntar no Concello, e só hai datos da primeira quincena despois de que Marín se quedase sin ambulancia durante esas máis de 12 horas ao día. Dende aquela, por parte do Concello, e por parte da alcaldesa, por o que podemos comprobar, non se volveron a reclamar eses datos. Pero, pola nosa parte, por parte do Bloque Nacionalista Galego, a través do noso parlamentario Bieito Lobeira, vimos solicitando todos eses datos desde que Marín se quedase sin ambulancia. E facendo un análise dos datos, en concreto, o que máis revela se os servicios están cumplindo nas mesmas condicións que antes ou non, son os tempos de resposta e o número de servicios. Tanto no período que a Xunta chama diurno, que en realidade é entre as 10 da mañá e as 10 da noite, que en realidade a ambulancia se vai un poquinho antes das 10, e o período que a Xunta chama nocturno, que sería tras 10 da noite e as 10 da mañá do día seguinte. Tamén é coñecido que a CIGA recentemente tamén revelou datos neste sentido. Entón, o que podemos comprobar, facendo medias dos datos de resposta e de número de servicios, vemos que desde o mes de outubro o número de saídas aumenta un 14% no período que les chaman nocturno e un 25% no período que les chaman diurno. Mentras que os tempos de resposta, nos tempos de resposta se pasa de 11,60 minutos polo día entre outubro e novembro de 2012, que é un período no que se nos achegan datos, a 12,20 minutos nos datos máis recentes, que son até 28 de febreiro deste ano. E pola noite, a media de resposta elevase ainda moito máis, en concreto, a 18 minutos. Estou falando dos datos oficiais da Xunta, e aquí hai que facer fincapé en que a Xunta toma como referencia o tempo de resposta o momento que a ambulancia se moviliza, e non o momento que se dá alerta, que aí pasa un certo tempo, porque a ambulancia ten que activarse e supón poñerse en contacto con médico ou non, etc. Unha serie
prolegómenos que teñen que cumprir desde o 061. Senón, se se contara realmente o tempo desde o momento en que se dá alerta, pois estas medias se elevarían muitísimo máis. Ben, e outro tema polo que vos convocamos era polo centro de saúde. Ben, sabedes que recentemente a alcaldesa fez unhas declaracións no sentido de que o centro de saúde se ia a licitar este ano porque a Xunta xa tiña autorización para facelo de forma público-privada. Como non é ni a primeira, ni a segunda, ni a terceira vez que vamos a comprobar agora que o Partido Popular ven a través dos seus portavoces en Marín ou ven a través dos portavoces na Xunta anuncian a eminente licitación do Centro de Saúde de Marín, pois para comprobar a veracidade destas declaracións o noso parlamentario Bieito Lobeira pois ven de meter dúas iniciativas no Parlamento Galego, unha para a comparecencia en pleno para preguntar sobre os prazos de construción do novo Centro de Saúde de Marín, dirixida a Conselleira de Sanidade, e outra que son unha serie de preguntas tamén enfocadas a comprobar cales son os plans da Xunta con respecto ao Centro de Saúde de Marín. Facendo un poquinho de memoria, só un pouco, pois en outubro de 2009 o Partido Popular anunciaba públicamente que no ano 2011 o Centro de Saúde de Marín estaría construído. E máis, falaba de que se contaba con unha partida de 3,6 millóns de euros para facelo. Isto sucedía en 2009. En agosto de 2010, a Consellería, nunha resposta oficial ao Bloque Nacionalista Galego no Parlamento, se comprometía que nese mesmo ano, no ano 2010, se licitaría o Centro de Saúde en Marín. Lógicamente, estamos no 2012 e podemos comprobar empíricamente que esa licitación non se levou a cabo. O 26 de xaneiro de 2011, hai agora un ano e 4 meses, novamente nunha resposta oficial, non foi unha nota de prensa, sino que foi unha resposta oficial a unha pregunta parlamentar do Bloque Nacionalista Galego, a Consellería establecía un prazo de 14 meses para a construción do Centro de Saúde de Marín e anunciaba unha vez máis que se producía a correspondente adxudicación. Ben, estamos en maio de 2012 e non hai nin adxudicación nin licitación. Pero o Partido Popular novamente se atreve a decir, en concreto o día 16, que é inminente a licitación do Centro de Saúde de Marín e que calcula que para finais do 2012 estará adxudicado. Aínda que isto fora certo, que olvidamos moito e por iso Bieito Lobeira vai a facer todas estas preguntas no Parlamento, a construción nova, estaremos falando que entre 2014 e 2015, sendo optimistas, estaría aberto e en funcionamento o Centro de Saúde de Marín. Ben, dende o Bloque Nacionalista Galego, valoramos como un engano sistemático á poboación de Marín toda esta serie de declaracións. Reclamamos seriedade como un investimento e como un servicio que é básico para Marín e que todos reclamamos, e en todo caso o que urximos é que se nos diga a verdade. Está claro que se mentiu repetidamente, aí están os datos, e o serio neste momento sería decir si hai cartos ou non hai cartos para o Centro de Saúde de Marín, si realmente se vai a licitar ou non se vai a licitar este ano 2012, e se a Xunta de Galicia e o Partido Popular ten a mínima idea de cando Marín vai a contar con este Centro de Saúde.
por parte da maioría da cidadanía de Marín. Xa non acreditamos nas declaracións de ningún dos membros do Partido Popular. E dubidamos seriamente de que se vai a licitar este ano.